valoración que facemos dende a CIGA da xornada de loita de folga de hoxe é absolutamente positiva. Todas as compañeras e compañeiros do sector, a maioría deles fixeron un paro magnífico. Hai que destacar de todo elo os paros absolutos que se celebraron en Pontevedra, sobre todo nos almacéns dunha determinada empresa, e ademais o impedimento de sacar alimentos de Froizmar, en concreto no Porto de Vigo. Nos pensamos que todo este éxito ven dado por única cuestión, que as traballadoras e traballadores do sector apoian unha reivindicación importante que é de ter máis salario, ter un salario digno e, por suposto, unhas mellores condicións sociais deste convenio colectivo. As nosas pretensións fundamentais son poder incrementar o salario en unhas cantidades que sean dignas para todo o personal e, sobre todo, unha revalorización dele, é dicir, non podemos seguir perdendo o poder adquisitivo, por lo cual non vamos a aceptar ningún IPC que non teña o carácter retroactivo. Hai outra cuestión importante tamén para todas as traballadoras, que incrementar as súas categorías. Por eso solicitamos unha promoción personal, unha promoción salarial, de que as dependientas maiores podan ser oficiales de primeira. Son tres puntos básicos para nós que entendemos que, se non se logran, pois evidentemente faremos outra asamblea e seguramente vamos a propoñer máis movilizacións durante o mes de xullo.